voto por parte do número legal de membros da corporación, que data e hora non, o 2 de xunio de 20, lugar onde temos que contestar. Esta é a parte resolutiva. Primeiro, proposta para instar ao equipo de goberno municipal a realizar as accións oportunas diante da Diputación Provincial de Lugo e da Xunta de Galicia co obxectivo de avaliar e promover a implantación do grupo de emergencia supermunicipal GES na comarca da Montaña con sede no Concello de Cervantes. Bueno, bons días a todos. Se me permite o alcalde, quería comenzar dicindo deixar claro unha cousa, que o pasado 14 de maio presentamos un escrito solicitando a celebración dun pleno extraordinario para tratar un asunto que posiblemente sexa dos máis importantes para o presente e o futuro do noso concello: a posible implantación dun GES, un grupo de emergencia supermunicipal aquí en Cervantes. Dende o Grupo Popular queremos manifestar o noso profundo malestar pola actitude do goberno local. A sesión foi convocada pola alcaldía para hoxe a 1 ás 13 horas, unha franxa horaria que dificulta enormemente, como se pode observar, a asistencia de concelleiros que compatibilizan a súa responsabilidade pública coa súa actividade profesional. O xoves da semana pasada presentamos unha solicitude na que propoñíamos 3 datas alternativas á de hoxe. Como de costume, vostedes non se molestaron nin en contestar. A solicitude a temos aquí e propoñíamos, xa que hoxe era un día complicado, porque tanto concelleiros do noso grupo como poden ver o Grupo Socialista pois non poden asistir. Propoñamos 3 días, o luns día 1, o martes, hoxe día 2, pero ás 8 da tarde, e o mércoles día 3. Xa digo, nin contestaron. Falei por teléfono co señor alcalde e, bueno, dixo que era... Bueno, vamos a ver. Sí. Eu, se non tuvera convocado, non ver convocado, nunca volví a convocar. Porque calquera que le surja algo que de volver a convocar, incluso dos nosos, volver a convocar a convocatoria, e se dixen, habría que avisar a todos, porque algún pode ter a agenda depois a tarde ocupada, e xa ten a mañá. É algo que non me parece razonable volver a convocar. Nunca o fixe. Me parece non, como fora dos nosos, non é que non pode vir, Que nunca o fixera non quer dicir que este ben feito. De todos modos, lamentamos que 2 concelleiras do noso grupo non podan asistir hoxe, por motivos, como acabo de dicir, laborais, unha circunstancia que vostedes coñecen perfectamente. Consideramos que esta decisión non contribúe á participación democrática, nin tampouco facilita que todos os representantes municipais poidan exercer plenamente as súas funcións. Quero que quede claro tamén que nós somos conscientes de que esta convocatoria, detrás desta convocatoria, existe unha clara intención de dificultar o traballo da oposición e limitar a presenza dos representantes do Grupo Popular nun debate como pode ser o de hoxe de enorme trascendencia para os Cervantes. Quero dicir tamén que, a pesar destes obstáculos, seguiremos defendendo con firmeza esta iniciativa porque entendemos que a creación dun GES en Cervantes suporía unha melloría histórica na atención das emerxencias, na seguridade da veciñanza e na prestación de servicios para toda a comarca da Montaña. Nosotros estudiamos convocando sempre a mañá, nos 39 anos que levo aquí. Non da organización, non custou de que se fueran pasar para a tarde, cando miramos na organización. Eu penso que o normal... Faz un escrito contando unha mentira que está aprobado en pleno, que se iban a facer os plenos para a tarde, que é mentira. Segundo, en alguna ocasión que se falou deso, falouse que tamén da última hora da mañá, como é hoxe, porque a última vez, o último pleno que solicitaste vos, que foi o 6 de febrero do 25, que foi ás 11 da mañá, porque algúns non podíamos, falouse deso, falouse de que a última hora iría moito mellor. Primeiro. Segundo, é que debatir perder o tempo ora iso. Preséntase
A creación dun GES que se pode presentar dentro de 3 semanas no pleno ordinario, porque leva 5 anos isto estancado, que despois veremos por qué. Entonces, tú presentas un pleno porque te interesa presentar un pleno, porque te interesa debatir un pleno, e tedes todo, democráticamente, todo o dereito, porque tedes os concejales suficientes. Pero o que convoca o pleno, cando considera oportuno, é o señor alcalde. E entón, o señor alcalde convoca o pleno cando considera oportuno. Me parece que a última hora da mañá, que sempre se presentaron todos os extraordinarios, eu levo o equipo, fai hora 19 anos, todos os extraordinarios foron de mañá, incluídos os das mesas electorales. Entonces, Temos tido da tarde, despois de ter as conversacións, temos tido algunhas 5 ou 6 da tarde, despois de ustedes... eu non me dou de conta, non sei, anecdóticamente non sei se algún deses, non sei extraordinarios, o do presupuesto foi por a mañá, estamos en unha situación que terase que adaptar, estamos en unha situación de provisionalidade da Secretaría do Concello que está acumulado ao Concello, e tamén ter que vir por a tarde, pois tamén é que o fará sin ningún problema, pero ter que vir por as tardes pois tamén é un problema para o día que teñamos secretario continuo, pois é menos problemático, pero hoxe pois é outro problema maiores. Entonces, de todas formas, os plenos extraordinarios que non están neles, convoca o alcalde cando considera oportuno, que é a súa potestade. Correcto. Saben que que teñen ustedes en que se debatan democráticamente, pero insisto, non vou entrar a profundizar máis neste tema, creo que queda bastante claro para todos. O Grupo Popular traemos hoxe a este pleno unha proposta de enorme importancia, como dicía, para o futuro de Cervantes e de toda a comarca da montaña. A creación dun grupo de emerxencia supramunicipal con sede aquí, no Concello de Cervantes. Compre lembrar que a posible implantación dun GES en Cervantes non nace por iniciativa do Goberno municipal, senón grazas ao traballo, á insistencia e á xestión realizadas polo Partido Popular de Cervantes. Dentro das nosas posibilidades como grupo de oposición, estamos a liderar os contactos, as reunións e as propostas necesarias para que esta reivindicación avance e poida chegar a materializarse. Falamos dunha demanda xusta, necesaria e plenamente fundamentada nas características do noso territorio. Cervantes é un dos concellos máis extensos de Galicia, cunha dispersión poboacional moi elevada, unha rede viaria complexa e unhas condicións climatolóxicas que durante boa parte do ano dificultan as comunicacións e os desplazamentos. Todos somos conscientes de que, ante unha emerxencia, os minutos poden marcar a diferencia entre resolver unha situación ou lamentar consecuencias irreparables. Accidentes de tráfico, rescates en montaña, inundacións, temporais, incidencias en vivendas ou actuacións de protección civil son situacións que requiren unha resposta rápida, profesional e próxima. Por iso, consideramos que Cervantes reúne condicións excepcionais para albergar un GES. Un GES que ten cobertura non só ao noso concello, senón a toda a comarca da montaña lucense. Pero esta proposta non só supón unha mellora en materia de seguridade, tamén representa unha oportunidade de desenvolvemento e creación de emprego para o noso municipio. Nun concello como o noso, que sofre de forma continuada o problema do despoboamento, o envellecemento da poboación e a falta de oportunidades laborais, a implantación dun GES significaría a creación de postos de traballo estables e cualificados. Falamos de emprego directo, de persoas que poderían vivir e desenvolver o seu proxecto de vida en Cervantes, contribuindo a fixar a poboación e dinamizar a economía local. Cada posto de traballo que se crea no noso concello ten un efecto multiplicador. Supón máis actividade económica, máis consumos nos negocios locais, máis familias asentadas no territorio e máis futuro para o noso rural. Moitas veces escoitamos discursos sobre a loita contra o despoboamento, pero as mellores políticas para combater ese problema son aquelas que traen servicios e emprego ao territorio. E un GES permitiría avanzar nos dous obxectivos ao mesmo tempo. Ademais, non estamos pedindo ningún privilexio, estamos reclamando un servicio que responde a unha necesidade real e obxectiva. Unha necesidade dunha comarca que leva anos perdendo recursos e vendo como os servicios públicos se concentran cada vez máis lonxe dos veciños e veciñas da montaña.
Resulta difícil comprender que unha zona como é a nosa, con unha superficie tan ampla, cunha gran masa forestal e cun importante potencial turístico, non conte cun recurso permanente destas características. Por todo iso, solicitamos o apoio a toda a corporación para instar ás administracións competentes a impulsar a creación dun grupo de emerxencias supramunicipal con sede en Cervantes. Como dicía, estamos falando de seguridade, estamos falando de protección de personas, estamos falando de crear emprego, estamos falando de oportunidades para o noso concello e porque estamos falando de apostar polo futuro de Cervantes e da montaña lucense. Dende o Grupo Popular de Cervantes instamos ao equipo de goberno hoxe neste pleno a realizar as xestións oportunas diante da Diputación Provincial de Lugo e da Xunta de Galicia co objetivo de avaliar e promover a implantación dun grupo de emerxencia supramunicipal na comarca da montaña e que teña a poder ser a sede aquí no Concello de Cervantes. Gracias. Sí. Vamos a ver, bueno, en algunhas cousas totalmente de acordo, ojalá se fixera un grupo de GES en Cervantes. Das por suposto que todos os empleos de todos vivirían en Cervantes, eso é mentira, porque eso se abriría máis, virían de donde é decir, porque xa pasaba cando estaba en Becerra, uns eran de Becerra e outros non eran de Becerra. É dicir, que ojalá eso pues, daría vida, por suposto que daría vida, e ojalá conseguíramos un GES que tuvera a sede en Cervantes, que dinamizaría a zona. Pois o que non todos os, seguro que todos os postos de traballo non viñan aquí, pero seguro que aqueles non, que algúns deles sí, bueno, sempre tomarían café aos que mentre estaban aquí. Eso primeiro. O segundo, preséntalo como que che ocorreu a ti, e que isto nunca se ocorreu a nadie, e que, bueno, é a primeira vez. Isto aquí xa se ten valorado no grupo de goberno. Fai 5 anos, cando cerrou o de Becerra, o Concello de Becerra enviou unha carta a todos os concellos que pertenecía ao grupo, explicando aquí varias cousas. O párrafo verdadero. Por todo anterior, prégoche valorar a posibilidade de convertir o teu concello no concello sede do grupo de emerxencia supramunicipal da zona Os Ancares, Lugo e Sarria, subrogando aos 11 traballadores que actualmente o integran. O Concello de Becerra farache cesión de todos os medios materiais dos que dispón adscritos ao grupo, así como cualquier outra colaboración que poderas precisar. Isto que se enviou a todos os concellos, ¿cuántos contestaron? 0. É dicir, non contestou nadie. Non contestou nadie porque isto ten un problema, que tú non falas dele, nos queremos añadir un párrafo a unha emenda, vamos a presentar unha emenda añadindo un párrafo ao que tú presentaches. É dicir, o problema é como funcionan os GES. Os GES tens que asumir tú, todos os empleados pasan a ser empleados municipales, sin poder utilizalos para outras cousas, que entre outras cousas foi o caso polo que Becerra desfixo deles, porque non tiña dificultades de gestión de todos esos empleados. Un concello de moito máis presupuesto que o noso. O noso é moito máis pequeno, por iso todos esos problemas de xestións e asumir todos esos empleados, se despois por cualquier cousa desaparece o GES ou as subvencións se reducen ou iso, despois o que ten os empleados é o Concello, o que se ten que desfacer deles é o Concello, e podrase desfacer deles ou non podrase desfacer deles. No caso do Concello de Cervantes, suporía ampliar a plantilla municipal un 60-70%. Suporía adiantar todo o diñeiro que, aunque che pagan a subvención, tes gastos administrativos e de xestión, que iso telos que asumir, e despois tes que ir adiantando o diñeiro, co que podías ter problemas económicos para alguna subvención de outro tipo de obras. Cando Becerra se desfixo, fixo un ERE e foron os tribunales. E estes tribunales
vou entender aquí un párrafo da sentencia. É perfectamente razoable que o Concello optase por reorganizar os seus efectivos de personal e prescindir dun grupo de traballadores e traballadoras que, aínda pertenecendo ao Concello, realizan funcións múltiples nos concellos de Baralla, Arnogais, Cervantes e Perafita de Cerveiro. É dicir, sen sequera ter título competencial. Funcións que xa non hai a realizar unha vez denunciado o convenio. É dicir, son traballadores que traballan en todos, pero son traballadores do Concello onde está o GES. Entón, nós pensamos que é unha proposta interesante e queremos añadir unha emenda. Estamos totalmente de acordo, que sería estupendo que se organizara aquí, e o que queremos que a xestión ten que ser compartida. É dicir, mediante a creación dunha mancomunidade para que leve, ou subrogando se son 11 ou 12 empleados, pois 2 a cada concello, que nos toca a nos un poquinho máis, que levamos máis gestión porque está aí que a sede, claro, pero que non pode ser asumir toda esa carga, un concello pequeno solo. Entonces, queremos añadir o seguinte párrafo. A execución, xestión e desenvolvemento das actuacións recollidas nesta moción realizaránse únicamente baixo un modelo de xestión compartida entre todos os concellos implicados, asumindo cada un deles unha participación e responsabilidade en condicións de igualdade. Alternativamente, poderá proceder á constitución dunha mancomunidade ou entidade municipal específica para este fin, garantindo a representación equitativa de todos os concellos participantes e un reparto proporcional das obrigas, competencias e custos derivados da súa xestión. Repito, ningún concello quixo, nin sigue querendo, porque senón xa non está o GES libre, ningún concello, os alcaldes de todos os concellos, os ainos dun partido e do outro, non queren asumir a xestión desto, porque é elevada e supón problemas para os concellos. Entón, queremos presentar, non sei se queremos presentar esta moción. Podría facer unha aclaración? Podo falar? Sí. Quería facer unha aclaración que me gustaría que conste en acta, que é que estuve na Wikipedia e a Wikipedia a veces volve-se contra nosa, porque o día 13 de 11 do 24 o alcalde de Cervantes recibiu en Cervantes o director de emerxencias, onde estaba o voceiro do Partido Popular. Nesa reunión, o director de emerxencias, o alcalde fixo unha solicitud que dice: a montaña é un punto negro para as emerxencias. Villanueva foi recibido por el alcalde Benigno, quen recordou: a montaña agora mesmo é un punto negro en canto ás emerxencias, al non haber grupos profesionales e recaer neste caso Cervantes la atención solo en los voluntarios. Por eso, insto a que se cree un GES en la zona. Quero dicir, non é unha... Eu creo que non é un mérito de a petición do Partido Popular nin do PSOE. É unha cousa que vemos todos, que é unha necesidade. Entón, podemos todos necesidade, quero dicir, eu creo que o beneficio para a montaña sería común, porque todos estamos de acordo que se quería fazer na montaña, pero eu estou de acordo con Luís de que ten que ser dunha forma de que cada concello, pois, que se faga unha comunidade, que sea equitativo, e recalcar que o alcalde fai 2 anos lle transmitiu isto ao director de emergencias, onde estábamos todos nesa reunión. Non máis esa aclaración. Gracias, alcalde. Bueno, primeiro alegrámonos de que por fin, despois de casi 3 anos, o concelleiro que cobra o soldo do alcalde fale en pleno. Alegrámonos. É a primeira vez que o fai. Entonces, bueno, alegrámonos saber que aquí tamén ten voz. Non sei se ten voto ou non, pero alegrámonos que teña voz tamén. A ver, en relación ao visita do director xeral, a ver, vostedes mismos se evidencian na falta de xestión que teñen, o sea,
sí, queda moi bonito dicir en prensa que falando co director xeral de que sería bom ter un grupo de emerxentes, que as montañas están moi descobertas, pero eso sabemos todos. E, desgraciadamente, vostedes ya van gobernando medio século e non foron capaces de facer unha xestión, unha sola xestión para ter un servicio desta índole. Vamos que eso nós, no 2024, como ben dices que Miguel, estivo aquí o director xeral, e a xestión que fixeron foi cero para solicitar o GES. Nin falar con outros concellos, como ahora veñen aquí propoñendo, non máis. Cero. Queda moi bonito, agora sí, dicir, o director xeral, e dicir, non, xa hai dixeron, xa, non, hai que traballar. E traballar quere dicir estudiar. Estudiar que posibilidades hai, facer reunións, estudiar as posibilidades que había de fazer de unha maneira ou de outra. A quere traballo. máis fácil é soltar na prensa que, bueno, sería ben un grupo de emerxentes, claro. Pero quen está liderando todo isto, como sempre, é o Partido Popular. Os que estamos na oposición somos os que temos que tomar o timón do mando, que é triste. Pero, bueno, nós estamos para iso. A nosa función é fiscalizar o goberno, pero xa que vostedes tampouco saben fazer propostas nin levar o Concello polo camiño que ten que ir, pois aquí estamos nós, non hai ningún problema. En relación ao que comentaba o voceiro, Luís, claro, dice, das por feito, como que nos damos por feito de que moita xente, ou que todos vivirían aquí. Home, eso non hai o sabe. O que temos claro é unha cousa, é que se se crea o GES en Cervantes, hai unha posibilidade bastante importante de que xente de Cervantes, ou xente non pode ser de Cervantes, que forma parte do GES, pois poden asentarse, e senón os que están aquí terían que marchar e os que están fora non terían posibilidades de vir. Despois tamén me comenta, veme cunha sentencia, veme cun escrito que fai 5 anos, cando o Concello de Zarrear renunciou ao GES, e lle fixe unha proposta ao Concello de Cervantes e a algún Concello limítrofe. No, a todos. Que Que terían que algún alcalde dos vosos explicarse por que non o colleron. Bueno, eso pregunto a ustedes a eles. No, A mí o que me importa, eso sí, bueno. a nós o que nos importa é É dicir, Cervantes. Cuando falas das bandas de secundarias, o 80% non poden estar equivocados. Aquí son o 100%, é dicir, igual o 100% non poden estar equivocados. Non está. Mira, en toda Galicia hai moito GES funcionando. Están, bueno, funcionando enormemente, non hai ningún problema. A mí o que me importa é Cervantes, o resto dos concellos, pois, evidentemente, gustaría que funcionaran ben, que vayan mellor, pero Cervantes é o que nos preocupa. Entón, vostedes de aquí negamos a todos os concellos. Vale, perfecto. Cervantes negouse. Despois vemos que a sentencia do GES, a sentencia do GES de Bezarrán, que efectivamente, pois dá a razón de maneira parcial. De todos os modos, quero aclarar unha cousa. O servicio de GES non tería coste cero para o Concello de Cervantes. Coste cero. Está subvencionado. Iso é mentira. Non é mentira. Iso é mentira. Vamos a ver. Cando foi a parte do gasto administrativo, cando un administrativo dedica 10 minutos a iso, son 10 minutos do Concello de Cervantes. Non estou dicindo. Non põe a excusa nos empleados O públicos. traballo administrativo Non põe a excusa nos ten o traballos seu públicos. coste. Eu preguntei a Martínez do ano 21 quanto lle costaba, e dicen, prácticamente se pagan todo. O Concello pon 3.000 euros. 3.000 euros é algo simbólico, ojalá fora 3.000 euros. O problema non é o coste. O problema é que tú asumes esos empleados como os teus, exista o GES ou non exista. Ese é o problema. E se deixa de existir o GES ou deixa de subvencionarse totalmente o GES, o que ten o problema é o Concello de Cervantes. Por iso todos os concellos. Ou por que crees? Que crees? Que o alcalde de Piedrafita non quere o GES ali, o alcalde de Nogai non quere o GES ali, o alcalde de Navia non quere o GES ali, hasta o alcalde de Becerrear se lle deixaran de outra maneira non quere o GES ali. Que pasa? Pois o problema organizativo é elevado, que está na sentencia, é dicir, por que lle deixan librarse dele? Por que non renova iso? Porque por problemas organizativos. É dicir, entonces non negues o que todos os alcaldes ven, porque nadie quere o que quere. O alcalde, eu penso que ningún alcalde, ao fazer, crea o GER, puestos de traballo, todos non teñen o mesmo problema, ou todos non queren fijar ali población, ou todos neso, todos. Pero que pasa? Ou hai algún problema, é dicir, negar que non hai algún problema é negar a realidade, por iso nadie o quere, e por iso sigo GES sin coller nada.
vamos a ver, quedo aquí. Xa verás, como nadie pon plan, ou a maioría non pon plan, ni siquiera para repartirlo. Se non, acordo, que se se aproba, coa moción esa, vamos a empezar as gestións, xa verás como queda sen facer. Home, claro. No, xa verás como queda sen facer porque ningún concello pon plan. A única posibilidad que lle queda isto de emergencias, senón, ojalá me equivoque, ojalá se cree o GES, ojalá os concellos de Míticos poñan plan e ojalá hagamos un GES aquí compartido con todos. A única salvación para as emergencias é se a Diputación acaba facendo os parques de bombeiros en esta zona. É a única posibilidad, que xa se está traballando en ela. É a única posibilidad, se non xa verás como os outros concellos non poñen plan en facer o GES. Ojalá me equivoque. Bueno, primeiro, quero dicir que vostede agora fai referencia aos concellos limítrofes que non teñen GES ou non quixeron o GES ou, bueno, que vostede dice. Neso sí que mira para os concellos limítrofes. No, eu non miro. Cando todos os concellos limítrofes cando todos os concellos limítrofes están accedidos á faixa de secundarias de incendios, aí non fai referencia, aí non. Todos os concellos están, este non están, bueno, aí fai referencia de que sí. Para nosotros non están, pero nós tampouco. Nós creemos que, bueno, dentro do goberno local non teñen nin a máis mínima intención en traballar, nin poñer un máis mínimo interés en crear o GES. Eu creo que todo podo, vamos a ver, eu creo, xa digo, tú crees que isto preséntalo aquí para ver se haces un meeting electoral e quedar ben iso. Pero eu quero respetarte e non dicir as tuas intencións. Entonces, eu o que penso interiormente, vamos a ver, estarme insultado. Cando, se non fan as gestións, despois dilo, pero non pensan facerlo, iso é un insulto, Óscar. Eu non penso, eu te estou dicindo que vamos a facer as gestións e se aproba iso, estou te dicindo que, ojalá, dixen yo xa 4 veces, ojalá me equivoque, xa verás como a maioría dos concellos poñen pegas. Pero xa o está traicionando o subconsciente. Non está traicionando o subconsciente. Cervantes vai querer, pero o mellor Navia ou Pedrafita non quere. Pois nos queríamos, pero Pedrafita ou Navia non quere. Quitámoslo o morto de encima. Non, mire, non lle falta o respeto para nada, ao contrario. Si sabes que intencións teño. Sí, as intencións vense claramente cando levan gobernando nos tantos anos e non fixeron nin a máis mínima gestión nin para facer un GES como veñen a ustedes mancomunal, nin solicitar un parque de bombeiros, un parque comarcal, non fixeron nada. E agora están me dicindo aquí, as gestións de facelo compartido, xa fixo de CRA, que tamén ofreceu aquí, se collían 2 empleados cada ayuntamiento, e nadie escolleu. Becerrea traballou bastante máis que Cervantes, por eso está como está Becerrea, pois está como está Cervantes. Becerrea pode estar moito mellor, porque Cervantes está na miseria. E volvemos ao mismo. Vostede está botando valor fora continuamente. Están dicindo, primeiro, que non costa nada para o Concello, despois díceme que, sí, poden ser privilegios que é un gasto simbólico. Despois, a excusa de que ten un traballo administrativo enorme. Os funcionarios do Concello son os empleados. Que non poden perder. Organizativos laborales, que foi o polo que se desfixo de Cervera. Vostede díceme que non pode un funcionario do Concello, un administrativo, perder 10 minutos en gestionar o GES. Ustedes se relatan... Eu non dixen disso, eu dixen que iso ten un coste, que non digan que non ten coste. É dicir, cando unha persona do Concello está traballando unha cousa, iso ten un coste, porque é así. É dicir, tú se contratas a alguén para unha cousa, non traballa noutra, entón iso ten un coste, que non digan que é cero. É dicir, é asumible que o administrativo fará, sí, iso non é o problema. O problema non é iso, agora, que non veñan que é coste cero, non. Iso non é coste cero. E tiñan que pagar iso tamén. Pero bueno, xa non entramos en iso. Pero vostede non ve, xa é unha competencia totalmente da Diputación Provincial, a Xunta xa aporta o 50%, incluso está, se falou con ela, está disposta a aportar o mismo que aporta no GES e sobre que coñan deles a organización e que fan. Pero é unha competencia, bastante fai. Pero vostedes, a ver, isto está claro, os argumentos que dan son ridículos. E vostedes, bueno, alá a súa conciencia o día de mañá se pasa algo, é dicir, teñen en bandexa a creación dun GES e están señalando a ele. Non nos estamos negando, están botando fora de falar con outros concellos, non, estamos falando de Cervantes. O Concello de Cervantes ten a capacidade económica
e a capacidade de, como, bueno, o todo o que estuve escollendo antes para ser sede de polo menos intentalo, polo menos facer un É o estudio. que estamos falando. Sí, pero Cervantes. Non temos por que depender dos concellos neste sentido. Que, oye, que se fai o estudio de Cervantes non pode ser, pois miramos outras accións. Pero o que hoxe traemos é moi claro. É que Cervantes tome a iniciativa de liderar este proxecto. Que unha vez estudiado, unha vez sentado co resto da administracións, xunta de Diputación, se ve que non é posible, polo que sea, con argumentos técnicos, volveremos a sentar, e, por suposto, non nos vamos a opoñer a eso, pero de primeiras non vamos a renunciar a que Cervantes lidere esta xestión e lidere un grupo de emerxencia supramunicipal. Insisto, nosa emenda non a podemos aceptar porque estamos rechazando a que Cervantes lidere unha sede. Sí, sí. Entonces, insisto, para que conste en acta, nós non nos opoñemos entre un futuro, se non é viable unha vez os estudios previos, tanto para a Xunta de Galicia como para a Diputación Provincial de Lugo, non se xa viable por lo que seña, pero sempre documentado xurídica e técnicamente, pois volveremos a sentar, repito, e mirar a situación. Pero non podemos xa de primeiras renunciar a un grupo de emerxencia supramunicipal liderado e gestionado polo Concello de Cervantes. Vostedes neganse, bueno, pois alá a súa conciencia. Non hai máis. Vota a mienda non dice eso, que se vota a mienda que deixa. Entón, Si, a emenda, nos non podemos votar esa emenda porque estamos... nos votamos. Sí. Dos 4 a favor e 2 en contra. Ahora se Non hai que votar todo xunto. Claro, ahora se pasaría a votar todo junto. Todo junto. Aquí lo que se propone, bueno, la propuesta es realizar as xestións oportunas diante da Diputación Provincial de Lugo, da Xunta de Galicia, co objetivo de avaliar e promover a implantación dun grupo de emerxencia supramunicipal na comarca da Montaña, con sede no Concello de Lugo. Eso sigue na proposta. Y, bueno, la enmienda sería lo que leíste. É lo que leímos. Pues Vale, podría votar. Votamos. A favor. Todo, que estamos votando todos. Sí. Vos? O sea, votan a favor de que o que nos trae unha emenda. No, Oi, eso perdón, é a emenda, todo xunto. Sí, sí, todo xunto. Ustedes renuncian xa directamente a... Eso non pode, eso. Saber ler, porque está... No, sí, lee. Lee. Non sabe ler. Pero non conten mentiras. A ver, Non Luis, conten mira, mentiras. Luis, vamos A ver, vamos non conten mentiras, que pon aí? No momento que vostede perda as formas, perda a razón, entonces relájese. No, Relájese. tú estás Pero non falta lendo, respeto. estás lendo e pon iso non se cambiou. É dicir, estás contando unha mentira. Non estou contando. Estás, lee como empeza. Por que non o lees? Pero non leo o que? O que pon na proposta. Pero se sei, xa fixen eu. Por iso, entón non podo que lidere Cervantes, que é Franco Ramos. Pois deixe-me terminar. Sí, Pois deixe-me terminar, que non terminei todavía. Eu quero recordar, o sea, quero recordar unha cousa. Que se vota, entonces, entendo por unanimidade, o debate e a aprobación dunha proposta para, que se vai instar ao equipo do Goberno Municipal a realizar as xestións oportunas diante da Diputación de Lugo e da Xunta de Galicia co objetivo de avaliar e promover a implantación dun grupo de emerxencia supramunicipal na comarca da Montaña con sede no Concello de Cervantes. Estamos de acordo? Como está añadido detrás. Vale, vostedes, a emenda que poñen é que Cervantes non sería capaz. No, poñemos isto. Aquí pouco está escrito, xa te dixen. Sí. É que estás, despois dices Pois, que se non pode, Toma, vale. lee, Sí. está aí. Vale. Xa leen, xa estás. Sí, vostedes dicen que claro, que ten que ser baixo o modelo de xestión compartido entre todos os concellos, asumindo cada un deles unha participación responsable en condicións de igualdade. Alternativamente, poderá procederse á constitución dunha mancomunidade ou entidade supramunicipal específica para este fin, garantindo a representación equitativa de todos os concellos participantes e o reparto proporcional das obrigas, competencias e custos derivados da súa xestión. Entón, claro, aquí vostedes dicen claramente que necesitan... No, dicen o que pon. Sí, Nada máis, claro. o que pon aí. Pero necesitan claramente falar con outros concellos porque Cervantes non está pola labor ou non quere liderar esta Eso non pon aí. esta proposta. Eso non pon aí. Entón, quedamos a expensas de que outros concellos estean pola labor. Con lo cual non depende de Cervantes, vostedes volven fora. Queda moi claro nesta sesión plenaria. Vostedes non se poden opoñer a creación do GES, pero a todo tempo tampouco lle dan adiante. Entón, bueno,
Esa moción sale a favor, encantados, pero a emenda parece-nos que vai ser un problema porque, como ben dixo Luís, seguramente algún concello non está de acordo polo que seña. Non sería, é dicir, se está na maioría, vostede xa che dixen eu tamén que se lle toca máis a Cervantes, eso non sería o problema. É dicir, eso non sería o problema. Ahora, toda a carga desestabilizaría o concello e asumiría un coste que xa sería ademais non ten coste ningún. Si, eso é mentira. Tú asumes os empleados. Porque este hai que pertenecer a un concello, non van a pertenecer a Eso é mentira. O de Caurel Quiroga está repartido. Bueno, está repartido, pero insisto... E cada un asume a mitad do Bueno, GES. pero... É dicir, o GES pode estar repartido. É dicir, e se algún concello non quere, pois xa estudiaremos. É dicir, aí non pon que tiña que ser por unanimidade. Ahora, ten que haber un compartimento 12 cargar con 12, porque o BCRA conseguiu que unha sentencia fora favorable, pero tamén pudo ter que tragar todos os empleados. Tragar non, que son traballos que son un empregado municipal, non fales tan despectivamente dos Si, quizá a palabra non fora esa. Pero recordar a plantilla municipal cos recursos que ten un concello pequeno como isto, pois sería a ruína do concello. É dicir, entonces, pois, hai que ser responsable e non por facer un slogan electoral que quero, sou do bonito, todo eso. É dicir, tú, se fora serio, tiñas que xa tamén buscar os inconvenientes, porque se todos os alcaldes de todo nadie o quixo, algún inconveniente terá. E entonces, pois dices, pois tira, ten estes inconvenientes, hai que asumir os empleados, pero hai que agregarse tal, non E vostedes fixeron se querer? Sí. Xa se Mira, é unha cousa técnica que me corregirá a secretaria se non é, pero, por exemplo, xa, se asumes unha cousa desos, sales da regla de gasto, non cumples porque está aprobada de fai 15 anos. Non, a regla de gasto non a cumpren, por eso ustedes... Bueno, e agora seguirías a cumplir, porque a regla de gasto aprobouse no 2011 ou 12, con Rajoy, que xa non tiña entonces, nin a mínima era ilógico de todo, e o goberno que leva agora outros 8 anos non tuvo a decencia de cambiar tampouco. O problema que está en Cervantes é o goberno Rajoy, estamos a apañar. E o que veo detrás? En calquer caso, vostedes comprométense a facer as xestións oportunas entonces. Aquí sempre o que se vota nos plenos, o que se vota, non o que dices tú que se aprobou ou se aprobou, o que se vota nos plenos obliga por lei, que se cumplise a lei. Cando se vota unha moción, cumplise a lei. Esa moción vai, o que está escrito, non o que dices tú, que está aquí. Non, o que tenemos nós. Pois estamos aquí falando do que está nos. De todos modos, que conste tamén que vou pedir ao escrito sobre o tema do cuartel das armas. A ver se fixeron vostedes a petición ao Ministerio. Si, quero pedirlo para ver se, efectivamente, que non dudo que o fixeron, pero quero ver se efectivamente como o fixeron. Vale. Estamos en emendas individuales. Non, a emenda está votada, agora está todos. Nos a favor, nos faltaba, hai que traer. Todos a favor. Con la enmienda, sí. La propuesta. No todos. A un cabo, como se va a votar a favor. Ahora, as consecuencias que trae, hai que estudiarlas tamén. Porque non se pode hipotecar o concello con cousas que son... Eu creo que a moción o deixa ben claro. Avaliar e promover a implementación dun GES. Primeiro, habrá que facer as xestións jurídicas e técnicas e ver se é viable ou non é viable. Baixo noso criterio é totalmente viable. Vostedes vai a Madrid de mancomunidade. Non é todo o ano, Sí, pero nós fixamos as xestións. Vostedes... Non fixaron. Non. Tú, segundo Tú non podes hai nada que se estudie. Se puxera que se estudie, xa non presentamos. Non é que chegaramos, pero... Non son que, pero